durante a xornada de mércores, que aínda se mantivo a influencia anticiclónica na nosa provincia, algunha néboa no interior nas primeiras horas, que xa se disipou co paso da mañá, dando lugar novamente a unha xornada moi soleada. Moi boas, que tal están? Pero a situación que vai a mudar, vai a cambiar de cara ao xoves, xa que perdemos a influencia anticiclónica, e xa de cara á tarde do xoves, esa fronte que vai comezar a afectar a nosa comunidade. Vémonos comezando, como sempre, coa nosa provincia. A mañá do xoves, que aínda vai a ser bastante aproveitable, aínda algún momento no que pode lucir o sol, pero iso sí, a medida que avanza o día, esa fronte que vai chegando e que vai cubrindo especialmente a tarde de nubes a nosa provincia dende o oeste cara o leste. Tamén, xa nas últimas horas da tarde, xa de cara á noitiña, non só nubosidade, senón que esa fronte tamén vai a deixar precipitación ao longo da nosa provincia. Precipitación que, en principio, vai a ser menos intensa, menos importante que nas zonas máis próximas ao litoral, pero sí que pode ter episodios importantes neses concellos situados máis cara ao oeste, tamén nesas zonas de alta montaña. En canto ás temperaturas, que van a ascender as mínimas, polo tanto, a madrugada do mércores para o xoves, que vai a quedar un pouquiño máis suave, fíxense, por exemplo, en Ourense, 13 graus de mínima, 11 en Celanova, aínda que nalgúnas comarcas continúa bastante frías esas noites e tamén esas mañás, por exemplo, esa mínima de 3 graus en Xinzo e tamén en Verín. As máximas que sí que descenden e xa na xornada de xoves que non van a superar os 20 grados en ninguna comarca da nosa provincia. En canto a situación na comunidade galega, o xoves á mañá, que se espera bastante tranquilo, algún momento onde incluso pode salir o sol, pero xa na última hora da mañá, primeira da tarde, esa fronte que chega polo noroeste, que xa vai a ir mollando a provincia da Coruña nesa última parte da mañá, nese inicio da tarde, choivas que se van a ir extendendo a medida que avanza a tarde ao litoral de Pontevedra, e xa de cara ás últimas horas do día, de cara á noitiña, precipitación extendida a prácticamente toda a comunidade. Pero, como dicíamos, precipitación máis persistente, máis intensa nesas provincias atlánticas de Pontevedra e da Coruña, onde hai activado un aviso amarelo durante a tarde, durante a madrugada, debido á intensidade desas precipitacións. En canto ás temperaturas, as mínimas que suben, próxima madrugada máis suave, aínda que valores baixos, especialmente nalgúns puntos, como eses 8 de Lugo, 9 de Santiago, noites un pouquiño máis agradables, por exemplo, na Coruña con 12 graus ou en Vigo con 14. As máximas que descenden, xa por debaixo dos 20 graus en prácticamente toda a comunidade, por exemplo, 18 na Coruña, un pouquiño menos incluso en Santiago e en Lugo con 16, eses 20 aos que se pode chegar escasamente nesas zonas situadas máis cara ao sur. Pero, en xeral, descenso desas temperaturas máximas. E o vento de compoñente sur é moito ollo, xa que vai a soprar durante o xoves moderado no interior, pero con intervalos fortes no litoral, onde hai activado durante a tarde un aviso amarelo por esa intensidade do vento no mar. Se vemos a Península Ibérica, vemos efectivamente como ese noroeste, esa zona de Galicia, como comentábamos, do Cantábrico, que se vai a ver afectada por esa fronte que vai a deixar precipitación, especialmente durante a segunda parte do día. Tamén inestabilidade no litoral leste da península, en Baleares, onde pode haber chubascos aillados, acompañados de aparello eléctrico, e nas outras zonas da península, como poden ver, ceos bastante despexados. Nas Canarias, algún intervalo nuboso e precipitación no norte das illas, aínda que precipitación débil. Hoxe finalizamos traéndolles unha información dun estudo científico da Universidade de Vigo sobre como o cambio climático vai afectar nas próximas décadas a nosa cidade. Pois ben, nestes estudos conclúese que a medida que avance o século vaise a continuar incrementando a temperatura na nosa cidade, especialmente a temperatura extrema, e, polo tanto, vamos a ter cada vez máis días de calor intenso e máis eventos extremos, como poden ser as vagas de calor, pero, ademais, a vez que temos esa tendencia cara a un clima máis seco e tamén con menos precipitacións, esas precipitacións, cando caian, van a caer de xeito máis extremo. Polo tanto, a pesar desa disminución
xeral das precipitacións, sí que vai haber eventos cada vez máis extremos que van a levar a que cada vez teñamos máis inundacións. Polo tanto, estes estudos que demostran ese impacto negativo do cambio climático na nosa cidade, na nosa provincia, que xa estamos a sufrir e que se vai a intensificar nas próximas décadas, amosa novamente esa necesidade de tomar medidas para mitigar eses impactos do cambio climático que xa estamos a sufrir. Pois ben, ata aquí a información meteorolóxica no día de hoxe. Como sempre, moitas gracias pola súa atención.